De milagre din que están vivas as cantareiras e o resto do equipo de Malvela que viaxaban no microbús co que bateu un condutor kamikaze e bébedo onte en Guitiriz. O condutor, un mozo menor de 30 anos, superou a taxa considerada como delito penal de alcohol en sangue. Hola, buenos días, aquí estamos de novo. De novo que estamos vivos. Benvidas e ben vivas. As compoñentes de Malvela aínda se beliscan pola sorte que tiveron cando un kamikaze se cruzou co microbús en que volvían despois dun concerto en Mondoñedo preto de 20 persoas do equipo. Un mozo entrou na A6 en sentido contrario á altura de Guitiriz e só a pericia do condutor evitou unha traxedia. Eso foi a serenidade que tuvo, como aguantou o autobús. E nós tamén, porque non alarmamos nada, íbamos de verdade a outros accidentes, ao mellor gritan ou tal, pero nós non. Sobre a 1 da mañá, pois na estrada xa na A6 en Guitiriz, pois un kamikaze de frente que case nos cambia a vida e bueno, puido ser unha auténtica traxedia, non? Así que a vida pasa nun segundo de ser absoluta felicidade pois a truncarse, non? Pensas que vas a... bueno, ahora xa acabamos non sei onde, porque, claro, aquel impacto tan grande, e o coche movéndose, balanceándose, e nos dun lado para outro, dixen, ai, Dios mío, xa non salimos de aquí. 3 delas tiveron que ser trasladadas ao Hospital de Lugo polas feridas, pero todas quedaron co susto e mazaduras en todo o corpo. Eu xa non me queixaba de nada por medo a que me deixaran no hospital, porque pasei un medo tan grande. Ademais, cando hubo un momento que vin o coche en 2 rodas, porque cando foi o impacto, vimos que o coche iba así. E dixen, nada, daqui non nos salvamos, non sabía o que había ao lado, se era terraplén, si que era, pero un medo horroroso, horroroso. A mí me querían deixar ali un día, en observación pola nariz, que pensaron que rompera os huesos da nariz. Entonces, despois dice, parece ser que claro, que son las venas, por eso sangraba tanto pola nariz. As cantareiras, que levan toda unha vida xuntas, deran un concerto no Festival Breasons que estivo a piques de rematar en traxedia por un conductor que superou e moito a taxa de alcohol en sangue considerada delito penal. Agradecidas polo que puido ter sido, as Malvela fan por enriba de todo un chamamento á sensatez ao volante.